Ola, Chuses. Moita xente non sabe que o gallego existe, iso é certo, mas moita outra xente non sabe que o gallego se estuda fora das nosas fronteiras. Os centros de estudos galegos conforman unha rede de máis de 40 centros adscritos a diferentes universidades onde se ensina e aprende, obviamente, o gallego ese. Hoxe, para aprender conxuntamente algo máis de como funciona a ensinanza do gallego fora da Gallaesia, estiven con xente que o ensina e así, con Lucía Cernadas na Universidade de Oxford, onde o seu alumnado tamén leva o proxecto en redes Bao do Boi, con Denis Vicente, antigo leitor da Universidade do Estado do Río de Janeiro, e con Sheila Gondar, actual docente na Universidade de Leipzig, en Alemanha. Certo, e falando de aprender e ensinar idiomas, todos somos únicas, igual que o noso xeito de aprender linguas. Eu, como saberedes, levo xa moito tempo aprendendo diferentes linguas, como o danés, o armenio ou o feroés. Linguas que, como comprenderedes, non teñen moitos materiais facilmente accesibles na rede para aprender, non? Con Italki fun capaz de atopar profesoras cualificadas cos que comparto intereses e coas que atopei recursos de aprendizaxe adaptados ás miñas necesidades. Da igual que aprendas unha lingua por requerimentos de traballo, sobre unha materia específica ou por puro amor e paixón por unha lingua. Con Italki sempre podes atopar profesorado coas túas mesmas paixóns e necesidades. E ti gostas de aprender linguas desas? O gallego por exemplo. Se clicas nesta ligazón que teño na descripción, chegarás a unha páxina de Italki, onde podes contestar unhas sinxelas preguntas que che levan sobre un minuto. Con estas, determinas as túas preferencias de aprendizaxe e Italki mándache 9 profesores que se adecúan ás túas necesidades. Neste podes escoller as competencias que che gustaría practicar, o horario que se adecúa mellor para ti ou que cualidades crees máis relevantes dentro dun profesor. Eu moitas veces quedo ata o carallo de andar a rebuscar entre dúcias e dúcias de profesores e de cursos e agradezo moito estes filtros, así como os filtros avanzados e as valoracións das presentes e antigas alumnas do profesorado. Deste xeito podes coñecer completamente as súas dinámicas de ensinanza e saber se adecuan a ti. E se ningunha destas se convencen, Italki mándache 3 novas ao pasar unha semana. E é máis, registrado agora tes 3 aulas de proba con profesores da túa elección. Deste xeito podes ver se as súas dinámicas ou método de estudo se adaptan a ti e podes beneficiarte do prezo especial de menos de $3 por cada clase. Escoitáchelo aquí primeiro! Se estás a buscar unha profesora que se adecue aos teus intereses e paixóns, se estás empezando unha lingua nova ou seguindo cunha que xa empezaras, Italki é a plataforma para vostede. Como chegaches a dar aulas de galego nunha universidade no Brasil? Pois a Xunta ten un programa que supoño que xa coñece moita xente, que son os leitorados de galego. E nada, pois convócanse anualmente. Hai moitas universidades en todo o mundo que teñen centros de estudos galegos. No Brasil hai varias. De feito, hai unha en Salvador, que é a Universidade da Bahía. Hai outra en Sao Paulo e outra no Río, que é a estadual na que estiven eu. Eu estudei traducción. Eu pensaba que non podía acceder aos estes lectorados porque eu xa sabía que existían, pero pensaba que non podía acceder porque non estudia filoloxía. O sea, as materias que estudara, dixeronme que tiña suficientes e que podía optar. Entón, presentei a selección, presentei o meu proxecto didáctico, tive unha entrevista con diferentes universidades e finalmente elixín esta. Como toda a xente que está nos lectorados, viron a convocatoria da Xunta e anotáronse, non? Eu, cando me anotei, estaba traballando de administrativa na Universidade da Coruña. Pretendía comezar a tes o ano seguinte. A miña xefa, Teresa López, que a amo, díxome que me apuntase, insistiume moito, eu pensando, é moita papelada, non quero. O que mellor lle cadraba o meu perfil, supoño que era Oxford, porque eu estudei galego e estudei inglés. Como se imparte a docencia do galego? Enfóquese son os aspectos lingüísticos ou tamén hai outros cursos máis enfocados na cultura? Pois aí depende un pouco de cada universidade. Nós ali tiñamos 4 materias: literatura galega 1, literatura galega 2, que unha era da época medieval, rexurdimento, e outra do século XX. E depois tiñamos 2 materias non xa literarias. Unha de lingua, que se chamaba lingua galega, e outra de introducción á cultura galega. Pois de galego temos como 6 niveis. Empezas con galego 1, que en galego 1 temos parte de lingüística, parte de sociolingüística, explicamos algo de cultura. Dentro do módulo de galego 2 xa hai unha clase que é cultura, e despois en galego 3 tamén hai parte de cultura, e a partir de aí tamén hai traducción, temos a traducción alemán-galego e galego-alemán, competencia lingüística para intérpretes, faladoiros,
cos alumnos para que falen en galego, así fora das aulas, despois eventos culturais, etc. Pois, a ver, o meu horario a semana de docencia son 8 horas para o galego e 8 horas para o español. Entón, nesas 8 horas de galego, eu poño as aulas de lingua dos diferentes niveis que teño, non? Pois imagina, iniciación, intermedio 1, intermedio 2 e avanzado, que son os que dou. Despois, as outras 4, pois podo ir eu máis ou menos creando as materias que vexo que teñen demanda, non? Por exemplo, teño tamén unha de práctica oral e despois xa teño unha de introducción á cultura galega e aí pois facemos un pouco de todo, non? Cando hai algún día pois que cadra con algún efeméride ou algunha festa, pois tamén vemos algunha cousa, deixolles a eles que tamén traian temas, falamos un pouco de todo. E despois, en función do que a eles lles interese, pois vamos montando seminarios, non? Fixemos traducción de poesía do galego para o inglés e agora estamos montando unha exposición e tal, xa veredes cousas. Pedironme facer algo de literatura medieval e daquela fixemos, como son 8 horas, fixemos 4 horas de o canónico, xéneros canónicos medievais, tipo cantigas, de amor, de amigo, bla, bla, bla. Despois as outras 4 fixémolas sobre medievalismo, entón unha materia para unha aula para poesía, unha para teatro e unha para narrativa. Como é o perfil xeral do alumnado de galego? Cales son as súas motivacións para aprender unha lingua minorizada? Que é parecido co portugués ou o español, é fácil de probar, é así? Polo que vin, por amigos que son galegos, por exemplo, xente que ven de Erasmus e os coñecen e lles interesa. Por exemplo, tive unha alumna no primer semestre que é estadounidense, ten un amigo galego e mesmo foi xa a Galicia. Ela non falaba ninguna lingua románica, empezou desde cero, empezou co galego. Unha librería contoume unha anécdota de que estaban tan emocionados que falaban en galego que lle regalaron, non me acordo, que lle regalaran un ramo de flores ou algo así. Foi alumnos que, porque están estudando tamén outras linguas románicas. Aquí na universidade tamén hai lectorado de euskera e de catalán, e, por exemplo, mellor empezan o catalán ou o galego, e despois seguindo coas outras. Temos un curso intensivo de 2 semanas que podes acadar o nivel A1 ou A2 de galego, linguas tamén románicas, porque como son semellantes queren saber outra aproximación a outra lingua das románicas. Entón tiñas un alumnado super diverso, porque claro, tiñas xente que lle cadraba ben o horario e dicía, pois mira que ben, galego é de 8 da tarde a 9, pois xa vou ali. Entón, claro, ter esas materias en horarios tan diversos, viña xente de perfis super diferentes entre sí. Alguna xente que lle interesaba un montón, pero xente que, claro, non tiña ningún vínculo, nin coñecía nada, eso quería os créditos e nun horario que lle viña ben. Que alumnado aquí da universidade son xente de 18 a 22, 23 normalmente, pero alá non é así. Alá, claro, entre que moitísima xente ten que traballar mentre se estuda, e outra xente que de repente empeza a estudar. Entón eu tiña alumnado dende xente de 18, pero tiña alumnado de 60 anos, que de repente quería estudar, estaba ali metida. Multicultural, diverso, xente pobre, xente rica, xente negra, xente blanca, xente que viña con familia galega, xente que non tiña ningún vínculo, xente que estudaba filoloxía, coñecía rollos medievais, entón quería entrar aí porque é medieval, ya que xa coñecía o galego por tal, que eles entenden galego perfectamente. Eu daba a miña materia en galego, non falaba portugués brasileiro para nada, porque eles tamén querían escoitar galego, facíais moita gracia. Entón, eu non modificaba prácticamente nada do que falo normalmente. Poder comunicarte en galego a 10.000 km de distancia da túa casa con xente de todas as facetas, de todas as idades, de todas as culturas, de que ese un marco referencial é disparatado. E cando cheguei ali, o que coñecían do galego, polo que entraban as persoas que tiñan algo de coñecemento, era surrealista, ou era as cantigas medievais, porque estudan literatura portuguesa, moitos deles, entón chamanlle galego portugués xa na época medieval, entón pois estudan o galego a través de aí. Ou o Camiño de Santiago. Entón tiña un montón de alumnas e de alumnos que lles encantaba o Camiño de Santiago, estaban fascinados co Camiño de Santiago, e só querían saber do Camiño de Santiago. A maioría da xente viña iso, a través de historia, a través do medieval, do Camiño de Santiago, outros por horario, e outros, pois, por únicamente cuestións, coñecer a alguén que vai ali, en fin, non sei. A maioría da xente que teño eu veñen dunha lingua romance é porque son xente interesada nas linguas e lles apetece saber unha lingua máis. Hai moita xente que nin positiva nin negativa, ou seja, veñen porque vou facer algo novo, a ver que tal. Algunha xente fixo algunha etapa do camiño e interesoulle, hai un pouco variado, non? A xente que teño eu este ano, a maioría son español e francés, é o perfil así maioritario de
linguas modernas de Oxford é español e francés. Eses son, non teño ninguén que non veña dunha lingua romance. E veñen simplemente pois porque lles interesa iso, unha lingua nova, unha cultura nova, e veñen moi a tope, porque en xeral o estudantado de Oxford é xente que vai moi a tope con todo. Mais é que en galego só responden ante min. Entón é como veñen porque lles apetece realmente estar ali. Póñelles algún meme tamén, póñelles vídeos. Despois eles tamén me traen vídeos. Tipo, traemos como se fose o descubrimento do ano. Tipo, Lucía, que non viches isto nunca, non sei que. Despois traen o vídeo de nos pegan. Que senten o galego casi como unha lingua propia e que queren protexelo, como que por que non falades máis galego en Galicia? Por que non está máis protegido? Tiña que ser obrigatorio falar en galego e todo iso. E como que sinten como que teñen que protexelo. Xente de todo desta parte de Europa que non teñen nada que ver con Galicia nin España, que che dicen, hai que protexer máis o galego, e tamén co catalán tamén pasa o mesmo, e co euskera. Estou aquí en Alemanha encántalles o galego e protexeno casi máis que na casa. Que proxectos relacionados coa lingua e coa cultura gallega se levaban a cabo no centro de estudos da tua universidade? Na miña niso, a verdade é que non funcionaba moi ben cando cheguei. Porque estaba todo vinculado a esta señora que creara o proxecto, entón tiña un pouco as súas publicacións aí metidas de medieval, que tiña que ver co galego, claro, porque ao final era un rollo medieval, que sí que é galego, claro, pero vinculabas un pouco únicamente a iso, entón tiña moitas carencias. Nos intentábamos iso, traer persoas de aquí que viñan a América pois a algunha cousa, entón intentábamos facer pois iso, actividades. E despois traballábamos bastante co Centro Cervantes do Río, que facía algún cursiño, a parte tiña un ex lector de galego, acabou traballando ali da Nobles de Español, entón tamén lle interesaba meter o galego por aí. A Casa de España, que era a antiga Casa Galicia do Río, que despois non sei porque se refundou e cambiou de nome e foi Casa de España. Ainda que veías ali, e o 95% eran galegos, actividades así cos ancianitos que emigraron nos anos 60 e era moi bonito, verdade, porque sí que hai xente que perdeu moitas veces o vínculo físico de non poder volver, pero non o vínculo emocional, entón encantáballes escutar galego e falar contigo e que lles contases cousas e despois con outros centros do Brasil, claro, íamos á Universidade Fluminense en Niterói, fomos a algún congreso en Salvador, e está ben, ao final conseguíamos que viñese xente para aquí despois. Varios alumnos meus viñeron a estudar galego despois no verán, facer o curso de galego para estranxeiros, algúns fixeron despois a tese, ou están facendo a tese en rollos de galego. Pero, por exemplo, todos os anos, no mes de outubro, temos un obradoiro de traducción poética que veñen poetas tanto vascos, cataláns como galegos. Este ano veu Lucía Aldao, e facemos como un obradoiro que traducimos un poema de cada autor, tanto do galego cara ao resto das linguas, como das outras linguas cara ao galego. Por exemplo, no día de Rosalía fixemos como unha colaboración coas universidades de Oxford, de París e de Madrid para facer unha lectura multilingüe dos versos de Rosalía, planificados como ciclos de cine, sempre en colaboración cos lectorados de euskera de vasco, que aquí estamos como somos os tres aquí que chegamos este ano, como que facemos casi todas as actividades xuntas e así como que se anima a participar máis alumnado. Polo Día das Letras Galegas teño invitada unha poeta galega, Tamara Andrés, que foi miña compañeira na universidade, entón vai vir aquí a facer un obradoiro de traducción poética cara ao galego e tamén a dar unha charla sobre o autor a que se lle dedica as letras galegas este ano. O que ti queiras desenvolver depende do que ti poidas facer, alén das túas obrigas docentes. Vamos colaborar co Galician Film Forum, que é unha asociación que está baseada ou seja, ten a sede, digamos, en Londres, e tentan traer cinema galego para Reino Unido. Compran os dereitos, subtitulan e tal, entón contactáronme e vamos poñer o documental de Luz Fandiño, o a poeta analfabeta. Ainda non vi, quero miralo. Eu tampouco, teño moitísima gana. E vamos poñer o documental de Luz no auditorio de aquí de Queens, de onde está o Centro de Estudos Galegos. Baudovoi pode ser un dos proxectos que montamos, ou seja, máis a longo termo deste curso. Tipo, dicirlle ao meu alumnado, debemos facer algo con redes sociais? Eles dixeronme que sí. Bom dia, chamo-me Nathan e sou estudante aqui na Universidade de Oxford. Fundou-se em 1096. Então, por ser uma instituição muito arcaica, tem tradições... Então, pois, por exemplo, na práctica oral, pois, facemos vídeos explicando conceptos que son así como moi únicos de Oxford, porque Oxford ten 50.000 tradicións que só existen en Oxford e todo ten nomes
aproveito un pouco o que eu non sei e eles si saben, ensino o meu idioma e ti estás me ensinando cousas deste lugar que acabo de chegar aí 6 meses e non teño nin idea. Vai ser en galego, porque o meu profesor aquí, o director do estudo de centros galegos, fala galego perfectamente, entonces é unha máquina, o profesor é boísimo, é catedrático, entonces ele o que leva a cousa de galego, e cando viña xa me dixo: podes facer aquí o doutoramento en galego, estudar sobre o galego, así tamén me aproveito tamén de que aquí hai estudantes de galegos de Erasmus e estudantes aquí que estudan galego e vou facer de sociolingüística de neofalantes do galego. E che dicir tamén, só por ter como referencia, que hoxe en día incluso unha das miñas alumnas que continúa lá, porque é brasileira, claro, que agora dá aulas ali en secundaria e sigue coa tese infantil, de feito, infanto-juvenil, creo que fai a súa tese sobre iso. Pues montou un grupo de baile galego e agora ten un grupito de 6 ou 7 persoas que tocan a pandeireta, tocan bombo, tambor, gaita e así, bailan, fan de todo e quedan ali no medio da Bahía de Guanabara a tocar e a cantar en galego. Mima, a Tanxugueiras dali, Mima, van a cancelar por apropiación cultural, así te espera. Sí. Non creo, así. Yo, por exemplo, estive en contacto con María Liñeira e con Alba Cid, que son as dúas anteriores, non, de feito tamén con Laura Blanco, coas 3 anteriores leitoras que estiveron aquí, e de todas aprendín moitísimas cousas e de todas aínda me quedan cousas ou trucos de Oxford por aprender, sabes? Bom, espero que vos pareceren interesantes as súas experiencias como docentes de galego internacionalmente e se coñecedes outros casos ou outra xente de xente que ensine galego noutros países e queira compartilo, pois faládeme así ou que me dixan ou así, que seguro que teñen cousas interesantes que contar, non? Abúrese así, non drogarse, aprender gallego por aí por fora en gallese non tanto, pero por aí por fora fai má risa, de verdad. Chaos!